Pois boas tardes, estamos outra tarde máis de confinamento polos directos. Antes de nada agradecer un montón a xente que pois que onte se prestou a facer este directo en aberto e participar nel, e risas e coñecer xente pois iso, interesante. Nada, hoxe continuamos cos directos que xa estaban programados. Bueno, como xa veríades nas stories, que entraremos xa a Mercedes Queixar, que é profe escritora, que moitos e moitas de nos xa coñecemos. E nada, imos compartir este ratiño de confinamento con ela. A ver se xa está por aquí para introducila no directo. Pois ainda non está conectada, esperamos un nada a que chegue. Tedes bo oído, eh? Escoitades todo perfectamente. Pois iso, a ver se Mercedes se conecta. Pois anda por aquí, se non me engano. Sí. Se conecta xa. Hola. Eso está un poco torta. Así es. Hombre, son un poco revirada, pero vaya, tampoco tanto. ¿Qué tal? ¿Qué tal estás llevando este confinamiento? Ven, dentro do que cabe. Afortunadamente, estou acompañada da familia. Estamos os catro na casa. Vaise levando ben, pero claro, pois con todas as preocupacións que temos, pendente das noticias, do día a día, das circunstancias, e inevitablemente pois tamén pensando nos días despois, no que vai vir, nas incertezas que agardan despois desta corentena, deste tempo de encerramento que temos que cumprir responsable e solidariamente, ¿no? Pero estamos ben de saúde, que é o importante, ¿eh? Saúde canto merlo, que decimos sempre nós, pois máis que nunca, non? Saúde para todos e para todas, e que canto merlo. Ti és profe, así que debe ser agora mesmo un Cristo o que está acontecendo para os, bueno, para os máis pequenos e pequechas das familias, pero tamén para os profes. A ver, eu vexo as dúas vertentes. Na casa teño unha filla alumna de segundo de bacharelato e eu son profe de secundaria, claro. Podo dicir que nos 22 anos que levo exercendo como profesora, probablemente acabe de vivir as tres semanas máis duras, máis complexas, máis desacougantes da miña vida profesional. Sí, realmente foron duras. Freamos en seco, como a maior parte da sociedade, pero en ensino frear en seco significa un efecto dominó brutal, e había que atender o alumnado de alguna maneira, pero o certo é que con moi poucas instruccións, moi confusas, onde acabas con esa impresión sempre de que a educación, o ensino, sempre pode agardar. Evidentemente, neste momento había outras urxencias. Había unhas urxencias sanitarias que eran fundamentais e era o que había que atender, evidentemente. Iso era o urxente, o necesario. Mas logo cada departamento, cada área, cada persoa que tenga as súas responsabilidades, pois tamén ten que mirar a maneira de atendelas. Entón foron semanas realmente moi confusas e eu creo que onde se viron ben as costuras que hai na sociedade, porque eu sempre digo que a escola e unha aula é unha microsociedade. Eu creo que ás veces desde fora non se entende ben cando dicimos, pero somos iso, somos unha microsociedade, e dependendo do centro onde traballemos, do lugar onde traballemos, como sexa, e como sexan esas capas sociais
que se espellan na escola, pois temos que traballar dunha maneira ou doutra, temos uns recursos ou outros, uns destinatarios ou outros, e é complexo. E agora espero que a sociedade se decate de que efectivamente as aulas non son homoxéneas e a diversidade é o que preside a escola, porque tamén preside a sociedade, claro. E agora cando vemos que unha instrución non vale para todo o mundo, non vale para todo o alumnado, nin para todo o profesorado, nin para todos os centros educativos de calquera lugar de Galiza, non? Entón, están sendo complicados, penso que aínda van seguir sendo complicados a volta do martes 14, cando nos reincorporemos telemáticamente das supostas vacacións da Semana Santa nas que estamos esta semana. Tenho dúas preguntas. Unha delas, a primeira é, estes días estamos vendo a parte do alumnado que como viven o tema de dar aulas telemáticamente, pero non sabíamos de momento nada, nin tivo ocasión de falar con ninguén da outra parte, é dicir, unha docente que dá aulas a través, pois iso, dunha pantalla. E tamén creo que algo importante que se falou pouco, que hai moito alumnado que non ten as capacidades ou non lle chega, por decirlo así, a rede ás súas casas, é dicir, hai moitas cativas e cativos que non teñen as prestacións que pode ter un cativo da súa mesma idade na cidade. Que Galicia é rural, aínda que parece que non, e hai moitos cativos no rural. A ver, é que é tan complexo que ás veces teño a sensación de que cando contas a xente non acredita. Porque tendemos a ver todo en función de como é a nosa vida ou como é o noso contorno máis inmediato. E parécenos, pero seguro que nos acontece a todo o mundo, nun momento ou noutro, parécenos que todo é así. E non, a sociedade ten moitas capas, moitísimas, e non todas están á vista. Moitas están un pouco blindadas, protexidas, porque pues, tampouco gusta, non? Poñer a túa vida toda o espida cando o mellor encerra emocionalmente problemas engadidos, non? Entón, eu che podo decir algo que un correo electrónico que recibín esta tarde dun alumno de primeiro de bacharelato. Despois de traballar estas tres últimas semanas telemáticamente e non ter ninguna resposta del, teño que dicir que traballo nun instituto dun barrio obreiro da Coruña, cidade, non é rural, un barrio da cidade. E teño que dicir que hai aproximadamente un 40% alto de alumnado co que eu non conseguí ter comunicación. E este exemplo que eu che digo hoxe foi un correo desta primeira hora da tarde. É un alumno de primeiro de bacharelato que hoxe escribín preguntándolle, porque tiña o seu correo, evidentemente, preguntándolle como estaba e que botara en falta o seu traballo destas semanas por vía telemática. E a súa resposta foi, primeiro, darme as grazas por contactar con él, moi humildemente, e logo decirme que na súa casa hai un portátil para traballar tres persoas. A nai, a irmá e él. E que teñen que buscar un momento para organizarse e que non deu con todo. Isto pasa. E ao mellor se hai un equipo na casa e hai a posibilidade de pagar unha conexión a rede, pois hasta se poden considerar afortunados, pero que eu sei, porque evidentemente estiven en contacto co Departamento de Orientación do meu centro e coas titoras dos cursos correspondentes, eu sei con certeza que hai bastantes que non teñen esa opción. Non poden pagar unha conexión wifi na súa casa ou non teñen un equipo desde o que traballar. Sí, poden ter un móvil, sí, pero o móvil non é unha ferramenta de traballo. Entón, eu por eso, a mí gustaríame que neste momento toda a sociedade, e por suposto tamén quen tenga a responsabilidade política en materia de educación, que se decatase de que non valen as medidas uniformes, porque a sociedade non é homoxénea. Pensar que podemos rematar un curso telemáticamente, eu creo que é un objetivo absolutamente inalcanzable. Me parece incluso un pouquiño iluso. Esta
De cara a algunhas persoas hasta me parecería indigno, fíxate. Preguntaban por los comentarios si esta situación, ¿no?, que nos estás a describir pode que cambie ou faga cambiar as políticas que se fagan desta Consellería de Educación. O gallá, teñamos calquera persoa, e tamén a Consellería de Educación, a capacidade de pensar, de cuestionar se o que facemos está ben, de autoavaliarnos, para ver se efectivamente as cousas saen como pensamos ou como nos parece que son, ou temos que promover algún tipo de mudanzas. Eu penso que é un bon momento para que toda a sociedade reflexione en relación á educación, en relación á importancia e ao papel que xogamos as docentes e que xoga a educación e que xoga o ensino público dentro da sociedade. Eu creo que é un momento para facer avaliación. E falache unha profe que leva moitos anos facendo avaliación continua e tamén, cousa que moitas veces sorprende o alumnado, autoavaliación. Eu creo que sería o mellor momento para facer ese acto de contrición ou esa reflexión laica para saber se isto así funciona ou non, porque todos temos direito a enganarnos, só faltaría, só se engana aquela persoa que intenta facer algo, mas é un momento de revisar e é un momento de pensar que hai que preparar instruccións moi claras para a volta da Semana Santa de cara a este final de curso que é totalmente excepcional e, polo tanto, ante un momento excepcional hai que tomar medidas excepcionais. E a avaliación ata agora da educación, como a valoras ti desde dentro? A avaliación deste tempo? Sí. A ver, eu sentime profundamente desamparada como docente. Esto pregunto porque descoñeces o Lino por Twitter que hubo un momento que vos obrigaban a ir aos institutos sen haber alumnado. Sí. Sí, a primeira instrucción dunha cadea delas que houbo, onde cada unha, pues, digamos, rectificaba a anterior, a primeira instrucción era esa, sí, termos que ir. Sí. Non tiña sentido, sí. E que, ás veces, a sensación é que quen ten que guiar a Consellería de Educación só pensa en clara administrativa ou política, pero non traballa coas claves educativas. Ás veces a mí dame esa impresión, con todo o respeto do mundo, por suposto, con toda a humildade, pero eu o que recibo non se corresponde co que é o día a día da vida escolar. A xenda escolar é outra. E eu creo que por iso agora se está vendo ese profundo afastamento, non? O distanciamento. Preguntando por os comentarios, se notas que a docencia está, bueno, os docentes estades apoiados polas familias. Pois eu podo dicir que dentro do primeiro momento en que intentei buscar a maneira de resolver este problema que tiña en riba, que se me decía que eu tiña que resolver, pero tampouco se me daba ninguna ferramenta para facelo, pensei como tiña que resolvelo, máis alado que un simple cruce de correos electrónicos, que é algo que, pois imagínate, no meu caso, con alrededor de 90 alumnos e alumnas, pois iso é imposible de gobernar, non? Ese cruce de correos continuo, non? Con ese volume, aínda que xa digo que non conseguín chegar a todo o alumnado e que aínda agora vou concretar ben nos datos, pero máis dun 40% non obtiven resposta, non? Mas aínda así é un volume que non é capaz de xestionalo no día a día, sin unha aula presencial, mas non a distancia con cruces de correos. Por tanto, intentei buscar co meu alumnado en comunicación, porque en educación necesitamos moita comunicación, e eu creo que desde a Consellería falla bastante, en comunicación co meu alumnado, logo a decisión foi que activásemos un Classroom, que era unha ferramenta que algo estaban afeitos a empregar por outro profesorado que tamén comanxaba con eles, e que dende aí íamos intentar ir resolvendo un pouco así este primeiro apuro, non? Que falou das aulas a solucionar o problema. Eu, entre o meu alumnado e eu, fomos resolvendo, fomos solucionando, pero eu recoñezo que con toda a improvisación do mundo, é dicir,
ensaio, erro, boa vontade, meténdolle horas as que non se poden nin contar, cunha preocupación inmensa na cabeza. O que sí che quería comentar en relación á pregunta de antes, a mí sorprendeu-me moi gratamente algunha mensaxe que recibín de algunhas familias, sí, onde, dende o primeiro momento, sin saber prácticamente nin o que íamos facer, xa estaban dando as grazas por establecer contacto, non? E por intentar manter esa rutina escolar, porque é que tamén nos temos que poñer na cabeza das familias, é dicir, non todas as familias teñen instrucción, formación, para poder acompañar o estudo aos seus fillos e as súas fillas. E agora están con eles 24 horas na casa, ou mellor, con un montón de problemas xa en riba, ou previsibles, non nos quezamos que isto vai ser unha crise, está sendo unha crise laboral, unha crise económica, isto veremos a ver por onde deriva, e os nenos e as nenas o que son, son vítimas de todo isto, de todo, es decir, dos problemas de saúde pública, dos problemas educativos, dos problemas laborais, dos problemas das carencias ao mellor neste momento de afecto, problemas emocionais, es decir, neste momento, a mí acórdame moitos nenos e as nenas, porque están padecendo todo eles, todo, absolutamente todo recae neles, encerrados nunha vivenda onde cada unha vai ter as súas carencias. Entón, eu creo que é moi complicado e non debemos de trasladarlles máis problemas, debemos trasladarlles solucións e desde a escola eu creo que debemos acompañalos. E honestamente, o que menos me preocupa é o programa, o currículo ou a nota numérica dun boletín. Iso ahora mesmo é o que menos me preocupa. Está ben. Hai moito, seguramente, non? Haberá moita xente que está agora mesmo vendo este directo, que estará na ESO, estará no bacharelato, incluso na universidade, e teñen unha dúbida que non sei se o fan por interese académico ou por se lle vai afectar ao seu verán, pero é se volveremos a clase este curso ou se hai que trasladar para suyo agosto e nos asistiríamos este verán. A ver, eu podo dar a miña opinión persoal, pero non é unha opinión cualificada, nin é unha opinión autorizada. Eu creo que a situación que estamos vivindo é absolutamente inédita, nunca vivimos unha circunstancia semellante, polo tanto, a planificación ten que ser sempre un pouco collida así con pinzas, non? Eu penso que o que vai determinar todo é a evolución dos acontecementos, e a evolución dos acontecementos na recuperación da saúde pública colectiva pois vai depender de moitos factores. Evidentemente, do que individualmente fagamos, correspondendo coas instruccións que se nos dan, e logo tamén pois, da capacidade de actuación, de reacción, pois, da autoridade pública, non? Dos responsables de goberno. En calquera caso, tal e como se vai vendo que se desenvolve a situación, tal e como é a dinámica do devir da doenza, non? Da COVID-19, isto parece que ainda vai ter que demorar algo. Que o confinamento ten que continuar, e que o proceso, digamos, de reversión ao que chamábamos normalidade, que tampouco teño moi claro que sexa normalidade, ten que ser progresivo. Evidentemente, eu non podo incorporarme mañá ao meu instituto nun grupo humano de entre 500 e 600 persoas. Eso eu creo que non fai falta ser especialista en medicina para saber que iso é absolutamente inviable ou pode provocar un retroceso maior logo, non? Na propia doenza, non? Na propagación da doenza. Polo tanto, eu teño moitas dúbidas, eu traballo con esa clave, pero insisto que é unha opinión totalmente persoal, teño moitas dúbidas de que podamos volver á escola, de que podamos pensar en planificar unha parte da terceira avaliación con certa rutina, como estamos afeitas a traballar presencialmente na escola. Eu teño moitísimas dúbidas, sinceramente.
eu creo que temos que traballar con esa previsión dun traballo a distancia, pero moi conscientes do que vai supoñer iso, que é un traballo que non é accesible a todo o alumnado. E, polo tanto, hai que ser moi prudentes á hora de enfocar unha avaliación dese traballo, porque estamos incumprindo un principio básico, para mí un alicerce do ensino público, que é a xustiza social e a equidade. Polo tanto, eu vou agardar as instruccións que nos traslada a Consellería, mas eu mentalmente estou traballando con esas claves, e aínda que esta semana non la demos o meu alumnado e eu de un pouco de sosego e un pouco de descanso, non deberes, eu evidentemente teño o tema absolutamente na cabeza rondando continuamente, porque o martes 14 teño que ofrecer ya ao meu alumnado. Coñecemos a túa faceta de profe, pero máis que por profe, estás por escritor aquí. Non sei se o mellor recordo ben ou recordo mal, que a túa conta de Instagram foi un pouco porque medio che deixei eu caer aí unha cousa fai mes. Pode ser, non? Sí, eu vou chegando así a tecnoloxía, ás veces un pouco buscándoa e outras veces así a trompicóns, non? Un pouco convidada, sí. Era un estímulo, a min eu sou moi curiosa, gústame vivir o meu tempo na medida das miñas posibilidades. Evidentemente é imposible chegar a todo, non aspiro a iso, pero si un pouquiño saber o que acontece ao teu arredor e participar desa vida que está contigo, pois sí que me gusta. E bueno, fun entrando nas redes sociais así sempre por alguna razón, sí, eu fago todo por alguna razón sempre. É que me lembro que te insistira fará meses iso, porque estaba eu aí cun un tema na cabeza que quería decir, va, ora nas historias non de Instagram vou coller esa a escritoras e escritoras así recoñecidos que me recomenden libros, eu publico e así a xente pois ten non máis variedade para tirar a ler e tal. Claro, o tema é que eu fixen todo iso, pero falta unha cosa, que ainda nin sequera o publiquei. Está gardado. O traballo está feito. Eu xa falei... Que é un enredante. Sí, totalmente. O problema é que teño un defecto que fago o traballo duro e cando hai que xa como presentalo, esquézome. Porque o bonito, creo, é o traballo previo. E dicía, joín, pois mira, ahora cando che convidara isto a facer o directo, dixen, hostia, pois ela a súa conta foi un pouco por andar picando aí na porta de feite Instagram para... Xa ves, pois, en canto chamas, aí estou. Mandaronche máis preguntinhas por aquí. Eu sempre digo, non, a xente que está aquí nos directos, que estos directos hai preguntas serias e preguntas trascendentais. Pregunta seria, por exemplo, que autoras novas do sistema literario galego recomendas? Esa pregunta non é seria, esa pregunta é moi difícil. Moi difícil de responder, moi difícil. Buf. Alguns nomes, así que a xente poida tirar e descubrir? A ver, a mí sempre resulta moi difícil mencionar un libro, un título, un autor, unha autora, así sin máis criterio, porque a literatura é un mundo universal. Cada lector e cada lectora tamén é universal, único. Entón, é dificilísimo, porque ti vas recomendar ou vas propoñer, pero desde os teus propios criterios, desde os teus parámetros de lectora, non? Ou de persoa interesada por un tipo de temáticas ou por un tipo de rexistros, de estilos, etc. Entón, uf, é dificilísimo, porque seguro que te equivocas, segurísimo, non? Porque a persoa que tens diante, pois, vai ter outros intereses, non? Pero é que, ademais, sería unha listaxe de autoras e non acabar máis, porque a pouco que sigas a literatura galega
Dar conta de que a forza que traen as novas autoras que se están incorporando, que están comezando a editar ou que xa teñen unha obra prolífica, mesmo sendo novas, é potentísima. A mí é que me dá unha satisfacción, unha alegría, unha tranquilidade inmensa, porque con todos os hándicaps que teñen, porque, a ver, poñámonos en situación. Unha persoa para crear, hoxe que ademais estamos aí a flor de pel, non? Reivindicando que, por favor, que non se nos oculte, non? Que non se nos anule que non se a cultura, xa non as persoas, é dicir, a cultura, que non se esqueza que están aí, porque precisamente agora están tirando moitísimo do carro a través das redes sociais e a través de moitísimas opcións, e están aí pendentes de nós, falándonos contidos, outras veces entreténdonos, etcétera, pedíndonos colaboración, etcétera, etcétera, non? Entón, se te segues un pouco, daste conta de que é tan importante, é tan fundamental o que se está a facer na cultura galega, neste caso, pues, concretamente na literatura galega, que a mí me abraia, porque falamos case sempre de persoas que non teñen unha estabilidade laboral, que non poden dedicarse ainda que queiran profesionalmente á escrita, porque o sistema non lle o permite, que hai que buscar, hai que roubar tempo para escribir de donde non o hai, que hai unha precariedade ao seu arredor brutal, como seguramente ninguna xeración anterior viviu, e non creo que este arriscando moito, e dis, ainda así, son capaces de crear, de ceder o seu tempo xenerosamente a escrita para que logo os demais nos aproveitemos dese traballo, que podamos compartir nas lecturas individuais, nos grupos de lectura, en múltiples actividades de dinamización. Entón, a min é que me parece tan loable, que a min me tarda que acabe todo isto para volver á librería a comprar un libro. Que queres que che diga? É moi importante, é moi importante que valoremos o que se está a escribir, o que están a escribir autores e autoras, dende os que xa van collendo un camiño consolidado a todas as que están pues, apuntando agora as súas primeiras publicacións, non? E eu de verdade teño que decir que nestas tres semanas xa de confinamento voto moitísimo, moitísimo falta as librerías. Eu creo que tiñan que ser, mirando o procedimento, a maneira, pero eu creo que tiñan que ser espazos esenciais. Sí, eu creo que era moi importante. Teño entendido que en outros países sei que o son, que en Portugal sí o son. Que igual que eu podo facer cola para ir comprar o pan, tamén podo facer cola para entrar, recoller un libro e irme. Non sei, igual é un pensamento así moi visceral, non? Que eu teño, pero non acabo de ver ben cal é a diferenza, porque eu extraño. Claro, para mí as librerías son sitios de proximidade. É como alimentar a mente, non? Para mí. A ver, teño xente que tiña un montón de lecturas aí atrasadas, esperando, as que non lle podía botar a man por múltiples tarefas, non? Por dedicación, porque non podes dedicarlle todo o que queres. E non hai problema, que eu vou resolvendo, pero prodúceme un extrañamento e unha tristeza moi especial, non? Ler, sigo a libreiras, non? Por suposto tamén a autoras e autores, e hai unha pena, hai unha tristeza grande porque arredor do libro e arredor das librerías, en contacto con autoras e autores, pues, o que se tecen sempre son complicidades, son conversas que prestan. Entón, eu creo que eu extraño moitísimo, das cousas que máis extraño, claro. A parte de outras que é o café, vono decir así un baixinho e contando con que nos escoite poucas veces, pero ir tomar un café así tranquila, pues tamén nos traigo. Hai unhas, agora tamén un pouco as preguntas trascendentais que se mandan por aquí. Por exemplo,
Tale etimología de Wolstanshaun. No sé si pronuncié bien. Mira, reconozco públicamente que no me da cabeza ya para pensar tanto, tanto. Siento decepcionar, Pasamos. pero hai que resolver o inmediato, hai que resolver o inmediato. Iso vamos a deixar para o día despois. Pode ser? Bueno, hai outra pregunta que vai un pouco pola liña, que moitas veces cando hai estes debates de esta palabra está recollida no diccionario, esta non, bla, bla, hai estes debates, non? Ti que opinión nos das, non? Por exemplo, preguntaban por aquí, por que non está recollido no diccionario da Real Academia Galega a palabra bochecha? Que cree, que le é o sentido, non? Para entender moitos de nós que por que moitas desas palabras, non? Non son recollidas, por exemplo, no diccionario. A ver, eu creo que esa é a prova máis que dá luz ao que vou dicir. Temos un idioma riquísimo, riquísimo, como todos os idiomas, que dá soporte á cultura e ao povo que a representa, e é, para min, é absolutamente imposible apreixalo todo así, na man, nas páxinas dun dicionario. Podemos poñernos como queiramos, podemos dedicar seleccións enteiras, pero afortunadamente, de momento, temos un idioma tan amplo que non hai dicionario, nin hai academia que o dea recollido. Entón, partindo desa base, eu creo que o mellor é traballar con varios dicionarios, eu é o que fago, porque moitas veces non aparece nun, pero noutro sí. Polo tanto, para min, eu que son así moito de abrir o abano, non nos imos centrar nun, porque non hai ningún completo, o idioma está sempre incompleto porque o estamos creando e o estamos generando continuamente, prescindiremos dunhas palabras que neste momento pues, non son tan útiles, non son necesarias, pero estamos continuamente creando outras. Para min, se non aparece nun, xa aparecerá noutro. E logo, para min tamén é algo moi importante esta pregunta que moitas veces fai o alumnado, non? E que eu tamén teño feito cando alumna, recordo perfectamente, de esta palabra existe. Digo, mira, se está na voz do povo, se ten unha semántica, se ten un uso, se ten un contexto, estás dicindo como non vai existir. Pois claro que existe, non acabas de inventar, vale? Por iso, hai varios anos, desde a ELGA, desde a Asociación de Escritoras e Escritores en Lingua Galega, abrimos un proxecto que eu creo que é fermoso e, ao mesmo tempo, creo que dos máis necesarios, que é Palabras con Memoria. E aí, empezou un compañeiro, pues agora xa perdido, Isidro Novo, ¿no? Que era vogal de Lugo xunto con Antonio Reigosa e eran pues, as dúas persoas que sosteñen a sección oral. Aí recompilamos moitísimas palabras que nos agasallaba a xente. E aí hai un catálogo de pues, xa, creo que cerca de 2000 palabras debemos de andar, de palabras absolutamente rescatadas, da memoria popular. Por suposto, que a súa ficha de quen é o informante, onde foi recollida esa palabra, cal é a súa semántica ou semánticas, incluso en varias zonas, etc. Non? E un proxecto que segue aberto para que quen queira nos poida mandar o correo á sección que nos achegue unha palabra nova, non? Pero creo que iso é o que demostra que somos un pobo e unha cultura absolutamente vivos. Eu non me creo para nada que ninguna lingua pode estar pechada nun dicionario. Eu creo que temos que sair sempre do dicionario e estar abertos e a escoita de palabras novas, sempre. Pregúntate tamén por aquí, que crees que podemos aprender como a sociedade logo desta pandemia? Ai, de verdade, eu estes días escoitaba unhas entrevistas ao vivo tan simpáticas e tan divertidas e agora que toca aquí o modo solemne, non? Confeso que é difícil, porque claro, hai un respeto, sabes, de... Claro, en plan... Por que? Non me sai a mi hora a dicirche, Mercedes, pillou as tuas orellas.
É polas canas. Oh, que mal. Que tamén, podemos falar das filloas as orellas nun anaco, non hai problema. Vale, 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 perfecto, gárdocha, eh? A ver, que espero, que espero? Eu espero que reflexione. Espero que nesta cuarentena a sociedade reflexione. Reflexionemos todos. Porque nos fai falta. Por eso decía antes de... Cando volvamos á normalidade, a miña pregunta é a que normalidade? Cale, eu ese adxetivo de normal cada vez o levo peor, non? Cando se di, é que iso é normal, digo, home, igual é o habitual, pero non sei se é o normal, non? Eu penso que deberíamos de darle unha voltiña a todo, porque estamos vendo, como dixen antes, pues, as costuras da sociedade, non? As desigualdades, como non nos afecta a todos por igual, non? Eu creo que vivíamos demasiado sin pensar, demasiado estimulados por algo que a mí me preocupa e me molesta profundamente, que é a superficialidade, a banalidade, pensar que se chega a calquera sitio onde se queira a custa de todo, a calquera prezo, non? Donde perdemos os valores humanísticos, os valores que para mí son fundamentais, non? Para vivirmos na sociedade, a solidariedade, o respeto, a tolerancia, non? Eu que creo que se non recuperamos ese modo de vivir que teña en conta as persoas, que atenda, que teña como centro as persoas, os cuidados, non? Eu creo que non imos ir ben, non? Eu creo que necesitamos esa sociedade que traballe dunha forma máis afectuosa, non? Máis afectiva, en rede, e que, sobre todo, exixa respeto, non? Que exixa respeto, que non se deixe levar nin arrastrar pola banalidade, polo absurdo, pola mentira, non? Porque é frustrante ver como a sociedade se pode deixar arrastrar pola mentira, pola pura difamación, polo odio, non? Pola xenreira, é dicir, eu non concibo unha sociedade que estea sempre agre, ou que estea temerosa tampouco, non? Que estea en xoc, que non saiba discernir entre o que é verdade e o que é mentira, o que me beneficia e o que me prexudica, que non sexa quen de distinguir unhas políticas de outras, que se deixe convencer porque hai que resolver as cousas, pero non se ten ideoloxía, digo, pero isto que é? Isto que é? A veces me parece que a xente non se dá conta ou non quere ser consciente de que hai alguén a que lle interesa que mande aquí, que impera a lei da selva, non? E volver a tempos que estudamos nos libros, pero que non somos moi conscientes do que significa na sociedade, non? Entón, eu creo que este confinamento, esta obriga física de estar cada quen na súa casa, debería darnos para facer unha reflexión tamén interna, non? Íntima, personal, e tamén pensar en quen está confinado noutras circunstancias moito peores que as nosas, non? Quen estivo nun campo de concentración ou quen está nun campo de refugiados, non? Non sei, quen está absolutamente desprazado da súa casa e está confinado nun sitio indigno, non? Eu penso que se lle damos unha volta a isto, teríamos que sair de aquí moito máis solidarios e moito máis digna como raza humana, incluso, non? Aí queria ir a miña seguinte pregunta, que lle fixo entrar ás outras persoas que se estiveron nos directos, que non é todo nin branco nin é negro, pero sí, como crees que vai a sair a sociedade disto, non, nesta situación? Van a ir por unha liña isto solidaria, máis humana, pois pensando xa máis no público, que é o que nos está salvando, ou será todo o contrario? Falando, por exemplo, esta semana pasada cunha persoa que traballa no panegue de ecologista, dicía, que ben, non? Que se parou o mundo e podemos cambiar o planeta. Dime, que va, que va. Isto, en canto se abra a veda, vai a ser moito peor. E ti como crees realmente como vai a cambiar?
A ver, eu intento ser optimista, sempre, vale? Porque senón vivir día a día sería muitísimo máis difícil ainda. Eu teño que ser optimista como profesora. Teño que ser optimista e teño que acreditar en que unha mensaxe de recapacitación pois que temos que ser capaces de trasladar. Agora, ben, aquí hai que apelar a responsabilidade individual de cada quen, se camiñamos no sentido de reconducir certas condutas, evidentemente poderemos irlo conseguindo, non? Se nos inhibimos, se seguimos agardando a que isto non vai con nós, que depende de outros, que total é o que vou facer, pois evidentemente outros xa se encargarán de pensar e de actuar por nós. Entón, seguiremos pois, noutra liña que non nos gustará, non nos parecerá ben, pero entenderemos que nos temos que deixar arrastrar porque é o que hai, non? Como decimos, é o que hai e hai que ir. Eu creo que o noso é o que hai non é un conformismo derrotista, ni moito menos, asumir o que cada momento ofrece ou necesita, pero sempre con capacidade de resistir e de resolver e de avanzar, non de deixarse arrastrar. Eu creo que históricamente somos un pobo que demostrou que saímos, que saímos adiante. Pero claro, temos non o que creer e temos que facer iso que eu decía antes, non? Traballar as redes, pero as redes de afecto, as redes de comunicación, sermos capaces de mirarnos aos ollos, de falar e de decir, pero realmente, que é o que é mellor para todos e todas, non para o conxunto, non individualmente para cada quen, ou para o peto de cada quen, que é mellor para todos, como nos encontramos mellor, como somos máis felices. Entón, home, claro que é estética moitas veces, non? Pero eu creo que sí, porque agora mesmo é certo que se viron e se ven comportamentos sociais que son absolutamente deplorables, non? Pero que eu sempre miro a parte boa e positiva, pero creo que tamén hai moitos que demostran que temos unha base social que sabe responder, que sabe ser solidaria e que sabe o que significa tamén ese noso dito de botar unha man. Botas unha man compartindo o que tes, non? Que necesitamos logo a maiores? Pois evidentemente que ter gobernos que tamén o teñan claro. E que gobernen, non que fagan o que digan, pois, emporios económicos, non? Claro, iso é unha cuestión de lealdade. A quen queres ser leal? Queres ser leal ao povo ou queres ser leal a intereses e a consellos de administración moi concretos, non? Ben, aí está a ética e a moral que me parece que é algo fundamental que recuperemos. Os valores éticos e a moralidade. O que eu podo facer pode ser legal, pero mellor é absolutamente inmoral. Entón, non o podo facer. E aí, valores, claro, de cada quen. Pues agora imos a dividir a sociedade, imos a crispala, vamos a queimar a sección dos comentarios. Ti como prefieras a tortilla? Como che gusta a tortilla? Chorreo ovo, da nunca. Que está en cebola, ou da que está ben feita como Dios manda? Ben feita como ten que ser. A pataca no seu sitio, no seu sitio, vale? Logo dame o que lle queiras botar. Cebola, chourizo, pementos, dame exactamente igual, todo lle cae ben. Pero no seu punto, Es a primeira persoa que no directo me di que quero unha tortilla ben feitiña, por favor. Efectivamente, non seca, pero no seu punto, sí. Betanzos, de visita turística, pero bonito que é, pero para ir a comer a tortilla, non? Non. non podo, é superior a mí, non todo, non. Podo facer moitos sacrificios, pero ese non. Unha das preguntas clásicas, se pues, esta fixera antes, a xente se recordou tamén nos comentarios, é o das filloas. Filloa ou orella? A ver, non se pode escoller as dúas. A ver, na casa podemos comer de todo, pero se tiveras que escoller só un da sobremesa, con cal te quedarías? Orellas. Esa é a segunda persoa. Sí. pero xa digo que non son excluintes,
Vale. Hay una persona que también dijo orellas otro día, está por aquí, así que estará hiper mega feliz de que andes diciendo orellas. Porque no, no, tú fijamos una enquisa, diría que orellas llegó 20%, sé que llegó. Es que yo creo que no probaron las mismas orellas que a mí. Ni las que yo hago, ¿eh? ¿Vale? Después, no sé si viste el directo que estaba con Ortiga, con Chicho, que le pregunté, ¿no?, cómo se alimentaba este confinamiento, ¿no? El primer día de todos. Yo, por ejemplo, confeso, que esto lo confesé estos días, yo boteime a pasta, boteime as latas, todo que xa viña feito, xa non me esforzo, e non terei tempo para cociñar. Ti de que tipo de persoa és? Das que se fai a súa comida xa equilibrada ou... No, sí, eu aí son disciplinada, son disciplinada. A ver, aí si estivese eu soa, pois igual cometía algún pecadiño, vale? Deses veníais, igual cometía algún pecadiño. Pero como non estou soa, pois sigo cociñando como cociñaba sempre, no día a día, vale? A única diferenza agora é que pois fas a compra para máis días xuntos, un pouco proxectas, digamos, non? Un pouco as comidas así con máis días para ir a comprar o imprescindible, non? Pero sigo cociñando exactamente igual. A ver, na nosa casa gústanos comer de forma tradicional. Iso implica dedicarlle tempo á cociña. Que implica comer de forma tradicional? Pois é que a mí me fai moita gracia, porque hai xentas veces que xa non sabe ou facer ou non come de forma rutinaria, pois caldo, cocido, carne asada, estas cousas, non? Iso, e para min, eu sigo cociñando pois como, non igual, pero moi parecido a como cociñaban na miña casa, non? Como facía a miña nai, evidentemente non igual, faz moitas cousas novas, pero bueno, aquí comemos así como toda a vida, como se comeu sempre aquí, ¿no? Entón, sigo facendo igual. Porque si procuramos comer de todo, sobre todo, pues, cada vez máis introduzo, teño máis ansia de introducir dunha forma así disciplinada máis verduras, ¿no? Legumes e logo tamén froita, ¿no? Pero despois sí que procuro ir diversificando, ¿no? Es decir, si teño conta, pues agora carne, agora peixe, agora pasta. Sí, a verdade é que é un tema ao que lle dedico tempo, ¿vale? Tempo e de tempo de pensar, tempo de mercar e tempo de cociñar. E logo, pues, a ver, hai algo tamén importante que marca a práctica culinaria, digamos, na nosa casa, non? A miña filla é celíaca, dende hai unha das miñas fillas é celíaca, dende hai moitísimos anos, e iso obriga a ter unha dieta determinada, cuidada, non vale calquera cousa. Aquí non vale ir a mercar unha pizza e metela calquera produto elaborado, non? Iso non serve. Entón, pois, hai que dedicarle tempo á cociña. Pero, bueno, é algo que está aí e seguímoslo facendo igual. Eu só vou dicir unha cousa, que sí é certo que desde que estamos así aquí de reclusión na casa, pois sí fago, sobre todo entre horas, sí que se me escapa a man moito máis que no que é, pois, a vida normal, que as rutinas, porque non tes tempo ou nin te presta. Non está en el agora, a ver, agora sí que recoñezo que cousas que digo, pero que fago comendo isto, non? Mira, a media tarde, decir, pois deume por os cacahuetes que llevamos facer, ou ás veces tamén descubrín hai un chocolate que a verdad que está bastante bo. Y vamos, creo que non dan crédito, ¿no? Así aquí na casa, porque non, para nada, para nada. Siéntome moi identificado coas persoas que non comen tradicionalmente. ¿Sí?
Contei no ante que na miña familia todo o mundo ten o don da cociña, menos eu. É dicir, eu se boto, se me estou cousas nunha pota. Eu só teño un pequeno gran que aínda non acabei de resolver, non, aínda non me atrevín, que son os callos. E mira que miña nai é unha especialista que, bueno, é para invitarte un día, a ti e a toda, aquí a toda. Temos fai unhas potas de callos impresionantes. E eu non conseguín, é unha receita que lle teño un respeto, non sei por qué, pero e mira que xa eu me intentei poñer, que tomei nota, observei a miña nai, pero aínda non dei o paso de facer. Entón, iso é, dentro do que é a cociña así tradicional galega, ese é o prato que me falta. O día que o consiga, avisarei que facemos outro directo, coa pota de callos en marcha, vale? Pregúntate por aquí si dedicaches tempo a facer sobremesas sen gluten. A ver, Ou se che gusta facer sobremesas, o sí, a ver, teño que decir que, sobre todo hai tempo, sí que as facía, cando tiven que empezar a facelas, pero agora a mellor reposteira da casa é precisamente a miña filla celíaca. Ela fai unhas maravillas que eu xa me manteño completamente a marxe, deleguei xa, mans estamos todos estupendos, estupendos. Podoche decir que aínda onte, penso que foi, sí, onte, fixo unha tarta de, por si hai que dar ideas por aquí así a xente, pero é apta para todo o mundo, unha tarta de turrón brando, que mira, mira que maneira maravillosa da Queda prova, de aproveitar as sobras de Nadal. Pois unha tarta espectacular, é absolutamente espectacular. E toda a repostería que fai, tamén a cociña, porque tamén lle gusta a cociña e é moi creativa, é moi curiosa e é moi innovadora, todo o que fai é absolutamente maravilloso, non? Entón, sí, claro, a nosa cociña na casa, pois, non toda, evidentemente, porque os demais, pois, podemos comer con gluten, non? Pero hai certos alimentos que sí que os unifiquei xa no seu momento, porque senón era unha absoluta tolemia, non? E como levas o de estar todos na casa tanto tempo? Porque xa van máis de 20 días. Pois mira, había 4 anos que non estábamos os 4 xuntos, e agora estamos, afortunadamente. Para mí é unha felicidade, evidentemente. Eu creo que o levamos moi ben. Cada quen ten as súas responsabilidades. O meu home e eu temos teletraballo. E as fillas teñen tamén cada unha o seu traballo, as súas responsabilidades, as súas ansias. E levámolo ben, levámolo ben. Temos, pois, evidentemente, máis tempo para compartir. Os momentos de xantar, de cea, pois é maravilloso poder sentarse e falar. Eu creo que temos moi boa comunicación, e iso pois é unha tranquilidade tamén, non? E non deixa de ser un sosego. Ben, evidentemente, pois os días son longos, claro que pode haber momentos en que haxa pois roce, incomodidade, pois agora mesmo para facer este encontro contigo, con todos vós, pois claro, tiven que preguntar, a ver, onde ides estar, porque nós temos un piso pequeno. A ver, organicémonos, pero nós na casa somos así moi de organización. A ver, organización, onde ides estar, onde me poño, entón, pois o que hai, é un piso pequeno, pero o que hai repartímolo, e xa ves, ningún problema, Que farás cando isto dende o goberno levanten o tema do confinamento? Que será a primeira cousa que fagas? A primeira cousa que faga, gustaríame facer algo que perdemos de facer agora, que é ir coa miña familia a camiñar pola Coruña, contra o mar, ir ver o mar. Eso é o primeiro que faría. Ir ver o mar e ir camiñar
pola beira mar da Coruña, seguramente sería iso. Extraño moitísimo camiñar, porque me despexa moitísimo a cabeza, axúdame moito a pensar, e o mar, me extraño moitísimo. Eu creo que vai ser iso primeiro, despois irei a unha librería. Ah, vale. E que habéis dicho antes do café, porque claro, cando falabas do café, falabas con tanta, non sei, saudade de tomar un café fora, que bueno, que tamén necesitas. No paseo sempre tomamos café. Entón, aí xa vou resolver, vale? Pois, moitísimas grazas de compartir este tempo con nós hoxe, de compartir estas experiencias. É verdade que todas as preguntas que chegaron eran hiper mega serias, pero eu creo que tamén é por iso, non? Moi mala sorte, Teño moi mala sorte. Pero é como a xente te ve, non? De, pois iso, non? Unha escritora, pois que o que queres saber dela, non? É atrapar todo o conhecimento que poidas. Todas as preguntas iban por aí. Nin caso, de verdade. Que va. E as trascendentes, te digo, eran morfoloxía. Imagínate. Que cosa tan horrible. Pois mil grazas, obrigadísimo por participar, regalarnos eso, parte do teu tempo. Grazas tamén a xente que nos estivo seguindo durante este ratiño. Eu agradezo moitísimo a este convite. O que comentaba antes aquí na casa, de feito, gustoume moito nas persoas que me precederon, nas entrevistas anteriores, gustoume moito que achegues persoas que habitualmente non podemos achegarnos a elas, non podemos coñecelas como son, ao natural, non? E iso é algo que nos fa moita falta. Eu é algo que extraño moito, por exemplo, pois nos nosos medios públicos, non? Na televisión galega, por exemplo, non? Eses programas de entrevistas demoradas, que poden ser máis trascendentes ou menos trascendentes, non? Que nos axuden a trasladar a humanidade, a forma de ser, a forma de pensar, e que nos vayan axudando a construir referentes diferentes dos de sempre, non? Entón, a min gustábame moito a proposta, felicítote, evidentemente, non? Porque, a fin de contas, é un traballo aí extra que ti tamén estás asumindo, non? E que te estás metendo, e estou moi, moi, moi contenta de ter participado e moi honrada de que me teñas convidado, desde logo que sí, obrigadísima. Sinto non ter respondido a esas cuestións trascendentes, morfolóxicas, que as deixamos para a semana que ven, vale? Cando o retomemos. Pero sí, creo que confeso que este confinamento, estas entrevistas, así que son moi persoais, moi privadas, non? Porque están sendo de os fogares, creo que estou pillando a todo o mundo un pouco iso, preparándose cabata, basicamente, porque... Non estou na cociña, Estou na cociña. Poñémonos ca tortilla inmediatamente, Aquí estou, Que creo que está sendo iso bastante, bastante humanas, pois eu son o primeiro que está disfrutando moitísimo, tamén a xente que nos está seguindo, pois tamén nos disfruta moito. É iso que é moi difícil, por exemplo, falar contigo, a non ser que seamos alumnas túas, ou vayamos iso a calquera librería onde ti esteas dando unha ponencia, pois tamén é un pouco difícil, non, falar contigo así tan abertamente, tan humanamente. Pero sempre buscamos o momento, Ti non te preocupes, ti enreda que buscamos o momento, Pois se es deixou no caer ou de seguir con este temiña máis tempo, ti verás. A cabeza máquina. Vale. Pois, aquí seguimos, vale. Pois quédome con este invitación a volver a participar. Nada, outra vez, obrigado por participar e por estar aquí este ratillo con nós. Eu obrigada, realmente. Un saúdo para todas as persoas que estiveron acompañándonos, vale? E para ti especial. Pois unha aperta moi grande. Vémonos mañá outros noutro directo. Apertas. Sí. Abú, chao. Dico. Micos.